facendo Kegel, dicíame, ti cando teñas a un alumno que nunca foi consciente de que a musculatura do suelo pélvico, fálalle dos arándanos. Eu dicía, non entendía, fálalle dos arándanos. Entonces, vou poñer un exemplo e vou poñer o exemplo do arándano. Moi ben. Bueno, primeiro de todo, antes de facer un Kegel, é moi importante vir ca vaxina vaciada. O sea, aquí facemos o pis e despois vimos. Aí está. Mira, precisas algo? No, aquí está perfecto. Vou a tumbar, que este a máis básica, as pernas flexionadas, os pés debaixo dos xeonllos e as mans relajadas. O máis importante para facer un Kegel, aparte de que non se tense o resto da musculatura, é non facer esta contracción, esta activación do chan pélvico co aire cerrado, co bloqueo de aire. Entonces eu sí que lle pediría a xente que primeiro inspirara pola nariz e exhalara. E o exhalar, a sensación que tes que ter para identificar ese solo pelviano. Vou utilizar o exemplo do arándano, vale? Veña, vai. Vamos a poñer como un arándano na vaxina e ti o que queres é atrapar ca túa vaxina o arándano e metelo hacia dentro e hacia arriba, pero sin que os teus cuádrices, o glúteo ou o abdominal se tense. Entonces, vamos a como a practicar que é, quero cortar o ouriño a mitade, vale? Ou quero que non se me escape un gas. Entonces, esa é a sensación. Iniciamos. Inspiramos pola nariz, soltamos lento pola boca e aí é cando collemos o arándano e activamos. Aguantamos uns 3-5 segundiños e soltamos e relaxamos uns 3-5 segundiños. Que recomendo eu aquí? Pois facelo unhas 10 veces. É verdad que prima máis a calidade que a cantidade. Vale. O inicio vai costar, sobre todo o tema do arándano e identificar a musculatura vai costar. Pero eu sempre digo, 3 veces ao día. Unhas 10 repeticións pola mañán, como os medicamentos. Como quen toma un medicamento. Efectivamente. Con esa frecuencia. Eso que eu recomendaría. É verdad que isto pois ten moitos niveles, pódese facer sentado, pódese facer de pé, pero isto é o básico que eu recomendaría para fortalecer o solo pelviano. E repito, traballar tamén o tema do diafragma, porque me estou atopando a moitos alumnos cun diafragma con isto super tenso a nivel emocional, por estrés, igual que co solo pélvico, que todo o mundo pensa que é fortalecer o solo pelviano. E moita xente é todo o contrario, ten unha hipertonía do solo pelviano e o que necesita é relaxalo. De aí a importancia de ir previamente, antes de acudir a min, a un especialista. Chama a atención o gráfico dos exemplos que axudan moitísimo a visualizar, pero ti sempre dis que tamén é moi importante ter todos os músculos un pouco máis tensados, porque se ti estes isto moi duro ou abaixo o solo pelviano moi duro e todo de máis grande non axuda. Eu penso que tamén a vida ahora mismo, que tamén o digo moitas veces, vai demasiado rápido e perdemos esa consciencia de decir, vale, cerebro, conexión cerebro-corpo, conexión cerebro-músculo, e dai como respiramos, como comemos, como nos sentamos. De feito, hai un informe que me encanta, que se fixo en Galicia, que está publicado en Gaceta Sanitaria, que foi un informe que se fixo en Quisas, en 12 concellos galegos, sobre este tema, sobre o tema da incontinencia urinaria. E este informe, que está publicado na Gaceta Sanitaria, saca datos como que 1 de cada 3 galegos sofre incontinencia urinaria. 1 de cada 3. Iso é moito maior coa media española. É un dato moi grande. E a maioría da xente teno como un dato de decir, bueno, non pasa nada, é normal, ou hasta por vergoña non chega a tratalo. E o porcentaje é que a gran maioría son mulleres de máis de 65 anos. Este é o dato así un poquinho máis heavy. De acordo. E por certo que se me olvidaba, que hoxe traio algunha novedade. Que empezo a recibir mensaxes de que eu sempre dou exercicios, pero tampouco invito a xente da casa a facer entrenamento. Entón, ao final, puxemos en marcha. E hoxe traio unha novedade que é que vou facer que a xente que este na casa si entrene comigo en directo. Adiante. Entón, o que teño planteado é que colle unha canción galega, bueno, que leva un ritmiño. Aí. Esta. Entonces vamos a facer o seguinte, vamos a camiñar de lado a lado. Eu vou a preparar unha coreografía. Público arriba, vamos. Si queres, si. Que di así. Todos. 2 sentadillas, mira. E ahora levo xeonllo, pé, xeonllo, pé. Repito, doble sentadilla. E xeonllo, pé. Vale, ti camiña de lado. Ves o camiñar? Dame un pouco máis intenso. Volve a facelo suave. ¿Sí? Acordaste da coreografía das sentadillas? Dame 2. Xeonllo pé. 2 sentadillas. Xeonllo pé. Telo claro? Sube intensidade. Xeonllo pé.
Aí, quero máis! Si é super sinxela! Unha última! Atentos ahora, baixo o corazón, mira. ¿Qué tal? Vamos a quedarnos con este paso subindo o nivel. ¿Sí? E aí vamos baixando as pulsacións. Vamos a facer a fusión da primeira parte e da segunda, as sentadillas con este paso. ¿Sí? Eran dúas sentadillas e rodillas xeonllo. ¿Estamos? O chan. Rodilla xeonllo. Vaime de lado. E sube a intensidade. Rodilla xeonllo. E ahora sentadilla. Vaime de lado. E sube a intensidade. E pode respirar. ¡Ole! Canto vales ti? Como di miña nai, mira como acabei, di miña nai, sempre me di, é mellor vestirche que darche de comer, como un raio que me parta. Foi sempre é un placer terte aquí, porque realmente o deporte é saúde. Así é é. tan ben explicado como explicades estas mulleres do Renacemento, como é líder Estegas e ti na túa faceta adestrando, mira, ata me fixo respirar profundo a min, que me ven moi ben, porque son 4 horas e hai que estar en forma. É que eu teño unha noticia para darvos, Silvia, Lidia, e máis Virginia, que de verdade non me dá risa, o sea que realmente é unha noticia que di que o goberno de Baleares recomenda unha cousa que me gustará que me digades que opinades ao respecto, porque, entre outras cousas, o sangrado libre para reducir o uso de plásticos como os dos tampóns,